Debido ao descenso das temperaturas durante estes días, a Consellería de Sanidade traslada un conxunto de recomendacións para previr os efectos negativos desta onda de frío. En canto á vestimenta, aconsellase empregar roupa lixeira, non apretada e que transpire empregando varias capas de roupa lixeira superpostas en lugar dunha soa de tecido grosso. Débese prestar especial atención á protección da cabeza, o pescozo, os pés e as mans, porque son as zonas máis sensibles e de maior perda de calor. Empregarase ademais roupa de abrigo resistente ao vento e á humidade e calzado impermeable e antiescorregadiza. Ademais, procurarase permanecer seco, xa que a roupa mollada arrefría o corpo rapidamente. No caso de ter que realizar un traballo físico baixo frío, deberá facerse con precaución, suavemente, procurando non esgotarse, especialmente se se sofre algunha doenza de tipo cardiorrespiratorio ou hipertensión. Así mesmo, recoméndase respirar polo nariz e non pola boca, xa que o aire quéntase ao pasar polas fosas nasais e así disminúe o frío que chega aos pulmóns. Ademais, se convinte beber líquidos quentes e azucrados, salvo contraindicación médica, e evitar as bebidas alcohólicas. Por outra banda, débese extremar as precaucións no caso de que haxa xeo na rúa para evitar caídas que poidan producir fractura de cadeira ou doutros osos. Desde a Consellería de Sanidade remárcase a importancia de manter o contacto coas persoas consideradas máis vulnerables a través de chamadas ou visitas para valorar a súa situación concreta e previr efectos graves das baixas temperaturas.